Silencio, por favor. O exame vai comezar. Gardade libros e apuntes e ide pasando unha folla para atrás. E non quero que faledes nada. Que pasa? Non, que che pasa a ti? Que non estudaches, agora non sabes a solución dos exercicios. Claro que estudei, claro que me sei as respostas. Son a mellor en mates da clase, recordas? A que ven que me digas iso? Digo cho, para que deixes de mirar tanto, escribas máis. Como? Isto miro cando me dé a gana. Mira para onde che dé a gana, menos para Xavier. Porque o digas ti. A lista que te crees e non sabes o máis importante. Silencio! Podes parar de unha vez, así non hai quen se concentre. Martiña, por que non calas ti que nos deixes en paz? A ver, que era iso tan importante que non sei? Pois que saber está por min. Alena, moralle Xavier. Silencio, dixen. O próximo que fale suspéndolle a asignatura. Como basteixe a ver por ti? Non te fixaxes como me mira? Sí, con asco. Dame igual o que penses, pero que sepas que quedei con el. Xa nos verás. Pois eu penso que iso é unha trola como unha catedral. Que? Pero que saberás ti? Anda, non te me examen, a ver se eres capaz de sacar un 2 polo menos. Iso, que saberás ti? Anda, cala, déxame acabar con isto dunha vez. Mira, guapa, non creo que saber teña tan mal gusto como para falar contigo. Queres deixalo a túas? A ver, non creo que Xavier interésese por ninguna de vos. Te he dicho que atendas el examen, a ver si es capaz de sacar un 2 polo menos. Con que vai quedar Xavier é comigo. Sabes por qué? Porque agora mesmo vou inventarle unha nota para propoñer. Que? ¿Esto? ¿Qué significa? ¿Sabedes o que significa ter chuletas nun exame, non? Estades suspensas.